A obra que vai acometer a demarcación de costas do Estado en Galicia contempla a construción dunha senda peonil para favorecer o acceso á praia, así como a reordenación dos espazos destinados ao estacionamento. A adxudicación da obra de rexeneración medioambiental no entorno de Testal, un investimento de preto de 400.000 euros que vai a supoñer pois unha mellora na rexeneración e no acondicionamento dese entorno de Testal, ca habilitación de unha senda peonil que permita un mellor acceso tamén ás instalacións da praia e tamén a regulación e a ordenación do estacionamento nesa superficie, cos paneis indicativos e ca habilitación de unha senda peonil en madeira tratada e con materiais, utilización de madeira e materiais sintéticos, que vai a supoñer pois unha mellora tamén do aspecto visual dese areal de Testal e dese entorno. Este investimento súmase ás melloras previstas na contorna do areal con cargo oposto á Deputación, así como as recentemente acometidas no porto de Testal, coa pavimentación da superficie portuaria e de acceso á lonxa. Sumando eses dous investimentos, pois estamos a falar de que nun prazo curto de meses veríamos levado a cabo unha serie de actuacións no entorno de Testal de máis de 600.000 euros que se sumarían ás actuacións de pavimentación que xa se levaron a cabo recientemente na esplanada portuaria para dar un mellor servicio tanto ao porto como á lonxa de Testal.